vos. Bueno. Queres falar con esa persoa? Sí, claro. A ver se vai ser un deses mozos que tiña Carmela de cando Bueno, marchou ao Praia. mellor tamén o vexo. Se viven aínda, pois... Se viven eu aínda, estou dixo orgulloso. Oye, nunca lle quitei de bailar con Nadia. Ímolo comprobar. Moi boa tarde, quen anda aí? Que tal? Boas tardes. Papá, mamá, que tal andades por aí? Ben. Quen é? Esteban, o fillo máis novo, que está en Efectivamente, Alicante. Esteban, boa tarde, Esteban. Que tal? Boa tarde. Eu algún baile botei con miña nai tamén. Non era deses mozos que lles quitaba meu pai, pero algún baile tamén te escuta. Sí. O sea, que ti bailas. Si hai que bailar. Cando tes unha familia de bailadores, Aí está. máis remedio. Están aí. Algo tens que pegar. É o que está de traxe blanco. Que sempre houve moi boa alegría. Esos son os fillos, 3 fillos que vemos aí. Sí. Sí, os tres Guapos, fillos, Hombre, tales padres, tales hijos. Efectivamente. Esteban, ti pensas que a alegría é precisamente o segredo, ademais deses almorzos que lle fai teu pai a túa nai? Miña nai sempre dixo que o segredo tamén era ter paciencia. Era irse aguantando, e que sempre hai momentos máis altos ou máis baixos, pero se van pasando xuntos, pasan millor e ao final acaban metendo a pena. Eu creo que é algo que vamos aplicando todos os fillos tamén nos nosos matrimonios, estamos 3 hermanos casados, teñen un montón de netos. Eu creo que ese consello que nos deron os pais, e o velo reflexado en eles, tantos anos de quererse, de estar xuntos, e ainda disfrutar a día de hoxe, que xa son personas de avanzada idade, das festas, de todo o mundo que disfrutan. Pois é un exemplo que vimos nós, que aprendemos, eu creo que nos influiu a todos un pouco na nosa maneira de ser tamén, de ser alegres, vitales, e intentar disfrutar o máximo. Que bonito, que bo exemplo, Que lle están os fillos. bonito. Estades emocionados. Ai, sí. Sí, hombre, claro. É que o corazonciño... Perdón. Nada. O corazonciño doixe, porque non vemos moito. Porque ao estar alá en Alicante, pois é moi lexos, moi lexos. Imos de vez en cando, eles tamén veñen. Pero non é como os que están aquí, que os vemos casi todos os días. Pero mira que ben que di que lle transmitiron o que é o amor e a son todos moi alegría. alegres, moi trouleiros tamén. Bailamos xuntos, tocamos as pandeiretas. Temos os netos todos músicos músicos xa de categoría. Que maravilla, que Unha ben. xa está dando Sí. clases no conservatorio. Sí, xa está no curso superior. Pero, Esteban, é posible aguantarlle o ritmo aos teus pais? Bueno, é complicado, menos mal que se van vellos. Porque senón, de novo, tuvo que ser unha cousa tremenda, Sí. O que pasa é que eu sempre de novo solín traballar sin parar. Eran un brazo de mar traballando, ocupándose da casa, da tenda, meu pai marchando por aí a traballar de escayolista, nas obras por toda España de lunes e viernes, pero sempre viña, sempre tiven un ánimo, sempre había un momento para a familia. É unha cousa que mira que se levan esa alegría e o ritmo dentro do seu corazón, que lle deron enseñanzas musicais a todos os seus fillos, os tres acabamos estudiando música, tendo certa relación ca música, cando para meus pais era algo totalmente ajeno. Meus pais aprenderon agora, de maiores, a tocar a pandeireta, a cantar en coros, é un pouco de tema musical. Sin embargo, cando non tiñan ningún dese tipo de coñecemento, se esmeraron e levaron o seu fillo maior a Coruña a aprender clases de piano particulares, e despois nos levaron ao conservatorio un montón de tardes para que tuéramos acceso a ese mundo que para eles era completamente alleo, con as personas que se criaron nunha aldea do rural galego, e que, sin embargo, viron en eso como algo importante. Eu creo que todos os fillos estamos moi agradecidos, e gracias a eso, os nosos fillos, os seus netos, tamén ten ese acercamento á música, que eu creo que dá moita alegría da familia, porque cada que nos juntamos, pois se arman aí unhas romerías. Pois Esteban, moitas grazas por esta sorpresa e que bonito falas dos teus pais e do que dis, porque moitos pais traballaron todos os días e traballan todos os días para que os fillos teñan o mellor, pero ademais vos levaron alegría, vos levaron sempre ese cariño, unha maravilla. Unha aperta, Esteban, non sei se queres dicir algo. Nada, Gracias. moitas gracias, papá e mamá, Gracias, Esteban, por todo o que gracias. por nós e por todo o que vos queda por facer. Exactamente. Un besillo moi grande, pasade ben Gracias a ti. e volveré con cuidadillo a casa. Gracias, mi amor, gracias. Veña, un beso. Igualmente, gracias. Adiós. Adiós. Todo o que vos queda por facer, cine incluído. Sí, bueno, do cine. De aquí a Hollywood. O do cine
Foi unha cousa... Fomos o outro día a Muxía a gravar para unha película italiana Toma. Sí. que se chama El Buen Camino. Bueno, foi apoteósico. Estará Chegamos ali a Muxía, anciana peligrina. 12 camións ali, que trouxeron todo, veñen desde Francia, gravando hacia aquí. E non fai falla estudar tanto como no teatro? Non estudiei nada, Ah. mas que pasalo ben. Pois seguide pasando ben. Moitísimas grazas por estar con Gracias nós. a vos por contar con nós tamén, gracias. Foi un placer. A Televisión de Galicia sempre nos trata moi ben. Aunque empezamos por Juan, que nos Empezaste trata- comigo? Claro. Sí. Pois ainda empezando comigo sempre vos trataron ben. Pois que maravilla. Sí, sí, Sempre. Moi ben, moi ben, moi ben. É unha maravilla ter a Carmela e Ramón hoxe aquí. Bueno. Que teño que decir, había tempo que non vos vía e algún día preguntei con algún compañeiro que será de Carmela e de Ramón. E aquí estades celebrando vos amor. Moitas grazas por celebrar con Gracias a nós. vos, gracias a vos. Gracias, gracias. Bueno, si queredes quedar a merendar, Ah, sí. digo porque o outro día o venres coñecemos